acercas aquí y lo mueves. Y aquí también. Bueno, estamos todos y todas. Bueno, es que yo tengo que marchar. Ya está grabando, tú no lo puedes. Muy bien. Gracias, Andrea Cabo. Bueno, rapaces e rapazas, benvidos aquí á biblioteca. Os vou a presentar a Telmo Comesaña Pampillón, que é a persoa que nos vai a acompañar en este ratito pola mañá. Mira, Telmo, este é o meu alumnado, parte do meu alumnado de cuarto da ESO. E vos que facedes? Yo fui a por la mochila. Sempre os mesmos, sempre os mesmos. Hai sitio para vos ou se necesitan sillas? Hai sillas suficientes? Sí? Hai sillas ou non, Julio e Marcos? Vale, aí está, vale. Marisol, ti non tes silla? Espera que te coñemos unha. Seguro? Sí, sí. Bueno, estaba comentándolle aquí a Telmo que este é parte do meu alumnado de cuarto de ESO, porque outra parte marcharon onte a Roma, que marcharon de excursión de fin de curso. Como vos digo, vou a chegarte un pouquiño máis, Telmo, verdad? Que estamos Profe, que me desenfocas. ¿Qué? ¿Te lo desenfoco? Pues ahora te lo puedes enfocar. Ya está. Bueno, como vos decía, esta persoa que nos acompaña hoxe se chama Telmo Comesaña e eres presidente ou non? Ou eres simplemente presidente da Asociación Viguesa para a Memoria Histórica, que ademais foi distinguida esta asociación coa medalla de Vigueses Distinguidos no ano 2007. Telmo ademais participa nunha actividade que se coñece como as bibliotecas vivas ou libros viventes, non? Persoas con certa idade que viviron determinadas situacións que as contan a xente como a vos, a xente nova, porque aínda que nós estudamos a historia nos libros, verdad? A historia a facemos as persoas e todo o que pasa nos libros lle pasou a persoas como vos, vale? Persoas como Telmo, e de feito Telmo nos vai a contar as súas vivencias persoais, vale? Vos traballastes comigo xa todos os acontecementos que levaron ao enfrentamento das dúas Españas, verdad? Estivemos estudando todo o noso século XIX, todo o noso complicado século XX, e estivemos estudando tamén como foron os acontecementos da Guerra Civil. Ademais, tendes un coñecemento de primeira man porque fixestes un traballo nas vosas familias e buceasteis un pouco no tema da Guerra Civil e, sobre todo, desa posguerra tan dura, porque, como vos dixen na clase, guerra en Galicia non houbo. Aquí triunfou o golpe e entón batallas non houbo, pero sí moita violencia. Pero a min, e de feito quedei con eso con Telmo tamén, me gustaría que non solamente servira esta sesión para falar da vida de Telmo e do sufrimento das persoas e da propia guerra, senón tamén para incidir moito en como todas estas cousas no noso país están esquecidos. E para eso vou empezar con esta entrada desta páxina, que é a Lei de la Memoria Histórica. La aprobación de la Ley de Memoria Histórica en diciembre de 2007. Fijaros, llegamos a la democracia en 1978 e hicimos unha lei para recuperar a memoria histórica en 2007. Ha abierto una nueva etapa en la reparación y reconocimiento de las víctimas de la Guerra Civil y el franquismo. A través de este portal, los internautas podrán encontrar toda la información sobre las distintas líneas de trabajo puestas en marcha por el Gobierno de España para, tal y como marca la ley, hacer efectivos los nuevos derechos reconocidos a las víctimas, contribuir a cerrar heridas y eliminar cualquier elemento de división entre los ciudadanos. Es decir, estamos facendo a reparación ás víctimas a partir do 2007.
E para máis vergoña, como cidadáns, despois de tardar tanto tempo en recoñecer a xente que loitou por as nosas liberdades, aínda encima, dende que está este actual goberno, esta lei, a aplicación desta lei ten un presuposto de 0 euros. Entón, o excavar as fosas, buscar desaparecidos, navegar polos distintos expedientes, xuzgados, etcétera, etcétera, se fai con 0 euros. É dicir, non se fai nada, evidentemente, non? Aí tenéis los archivos del Ministerio de Educación y Cultura y Deporte. La Ley de la Memoria Histórica facilita el acceso de los ciudadanos a la información que sobre ellos o sus familiares guarden los archivos, registros o fondos documentales públicos. También insta a recopilar y difundir información histórica y de los documentos relativos a la Guerra Civil, el exilio y la dictadura. El mapa de las fosas, el mapa integrado de localización de fosas y víctimas, que tendrá una actualización permanente, ha sido realizado por el Gobierno de España en colaboración con distintas administraciones públicas y asociaciones, etcétera, etcétera, ¿vale? Pero para que veáis cómo la Lei de la Memoria Histórica, que pretende recoller e rehabilitar a memoria de tanta xente que loitou por as nosas liberdades, aínda é unha lei acabada de nacer. E iso xa di moito de que país somos, e de que país queremos construir. E por iso pareceme importante que vos que sodes o futuro, pois sepades estas cousas e reflexionedes sobre estas cousas, vale? Telmo vai participar a semana que ven no Museo das Palabras no Verbum, e vai a participar nunhas xornadas que realiza normalización lingüística do Concello de Vigo sobre as bibliotecas viventes, como os decía, que é un proxecto que naceu en Dinamarca no ano 2000 e que pretende, como vos digo, achegar as persoas que teñen unha historia vital para a xente máis nova, e tamén difundir as linguas minoritarias e desenrolar estes encontros nas linguas minoritarias. El ten moita experiencia en este sentido, vai a facelo no Verbum para a semana que ven, e vos tendes o privilexio de que vai a facelo para vos aquí no vosso instituto, vale? E creo que, sin máis, lle damos un aplauso a Telmo e podemos... Bueno, benvidos queridos alumnos. Parafraseo a un profesor que estuve na Escola de Artes e Oficios, que nos quería moito, porque o da aula do lado dábanos unha patada no cu e nos poñía fora. Así tal como vos lo digo. Entón, isto non é o caso, vos vivides outro tempo, o tempo máis normal, o anormal era aquel, non este. Gracias por estar aquí, gracias a Ana por preocuparse por este tema, bueno, pensar que eu podo aportar algo aquí, creo que sí. Empezo. Séntate, Telmo, que seguramente... Oye, estou no mar de ben de pé. Sí, moi ben. Que mandona son, como son profe. Isto, acostumo a estar sempre de pé, cando falo, sí. Estarei tamén un día destos en Cangas, en Rodeira, no Instituto Rodeira. Como dicía, bueno, a vosa profesora xa vos deu unha información ampla da preguerra, da guerra e máis da ditadura, non? Eu quería, digo, da República, eu de todas formas quería introducir algo que non é habitual facer, é razonar, pensar, porque o gran problema deste país, sobre todo, é non razonar as cousas. Chéganos a información así, bum, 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 e así a metemos na cabeza, non? Cando eu buscaba a meu pai, cando buscaba a súa persona, a súa personalidade, pois oía de todo, non? Oía, bueno, en un principio, eu cando me entero que mataran a meu pai, foi cando un rapaz nos dixo. Eu sabía que non tiña pai, porque na casa vivíamos con meus avós, miña nai, unha tía miña, solteira, o sea, unha muller nova, e resulta que, bueno, simplemente non tiña pai, era unha casa xa de loito, todo o mundo de loito, miña tía, como era nova, a veces poñase a cantar, era inmediatamente recriminada,
era, bueno, un mundo de vaguas e tal, non? E íbamos a casa de tíos meus, miña nai levábanos, en todas as casas tamén se respiraba un pouco o mismo talante. Mataron a meu pai e máis a un irmán, non? E quedamos orfos, claro, eu tiña 2 anos e medio, miña irmán 8 meses, e meus curmáns un tiña 5 e outros 7 anos. Como éramos unha familia grande, pois tuvemos unha... non fomos os peor que os pasamos, porque os tíos meus levaron a miña irmán con 8 meses, e despois miña nai, cando pudo traela e xa estar xuntos todos, pois así o fixo, non? Pero meus curmáns tamén, outros tíos tamén nos axudaron a salir adiante. A partir de aí, pois vas pola vida. Entonces, no ano 40, vou á escola, e a escola, non vos conto como era a escola que eu fun, porque entonces igual chorades e non quero. Isto era máis que deprimente. Ademais, o régimen. Non sabías se estabas na iglesia ou cando estabas na escola, ou cando estabas na escola estabas na iglesia. Era unha simbiosis, non? O cura viña con moita frecuencia, entonces o que se procuraba era o temor. O temor de Dios era tremendo. O inferno estaba sempre aberto aos teus pés. Eu recei a tira, non? Tuve un medo ao inferno terrible. E como eu, bueno, pois non só eu, pero había unha selección, non? Aqueles que éramos fillos de paseados ou tal, tiñamos outro control. En Alcabre mataron a 6 personas, os 6 homes, non? 4 que eran os directivos da sociedade de agricultores, meu pai era o secretario, entonces mataron o presidente, o secretario, o contador, que era meu tío, e máis a outro vocal, que era un home moi culto. Despois, un mes despois, mataron a outros 2, un deles, o sea, deste grupo quedamos 20 orfos. Digo, non. Si, en total quedamos 20 orfos, porque despois outro grupo tiña 9, non? 11 a 9, 20. Así, con toda a naturalidade do mundo. Aquilo, pois, sobre nós, despois, o que caiu foi o desprecio. Porque, claro, despois o importante era ser falangista, ter flechas aquí e tal, aquí no cinto e tal. Ao cair ese tremendo desprecio, claro, as familias reaccionaron de distinta forma. Miña nai reaccionou a rezar, a meterse na iglesia, todo o tempo pouco tempo que tiña para tal, porque non facía máis que traballar, claro, como nos iba a sacar adiante. Era rezar. A iglesia, bueno, pois eu axudei a misa, aprendín a axudar a misa en latín, toda a misa en latín, iba tamén a unha finca que había aí na Pardaíña, a finca de Carrasco. Telmito, vete a ayudar a misa. Eu iba encantado ali, porque de almorzo dábanme café con leite con roscón. Foi a primeira vez na miña vida que comín roscón. Así que para mí ir a axudar a misa era pois unha regalía. O 19 de marzo do 42 fixen a primeira comunión. Eu era moi agudo, era un rapaz moi agudo. Por iso despois a mestra, era unha mestra, queríame a toda costa levar ao seminario, que íame facer cura, e iso a mí xa non me entraba, xa non iba por aí. Pouco eu xa fun tomando un carácter propio e seguindo o meu camiño. Despois quería que fora botones de banco. Vos seguramente eso non sabedes o que era, o que era botones de banco. Eran os rapaces que entraban ao banco a andar os recados, facer os recados, e despois iban progresando e chegaban. Bueno, pois eran oficiales, non? Pero eu que empecé a ir á Escola de Artes no curso 48-49, precisamente baixo a tutela desta muller, que era, bueno, pois estudias francés, inglés e aritmética mercantil. En aritmética mercantil eu tuve un sobresaliente alto, pero despois o francés e inglés xa tiña menos medida. Pero a min aquilo de botones, eu miraba aqueles rapaces por ali e non me gustaba. Quería ser mecánico, o Río Boteudo quería ser mecánico. Entonces busquei por un lado e por outro, non había. Bueno, ao final, eu aos 15 anos entrei nun taller mecánico e, bueno, desenrolei a miña vida por aí. Pero a donde vou hacia atrás? Esas mortes que se facían, hai o revisionismo, o negacionismo e o revisionismo empezou xa daquela, porque mataban, algo fixeron. Cando os mataron é que algo fixeron, dixeron a min eso moitas veces. Non é que teu pai era un home moi avanzado, e iba adiante dos demais, e as cousas hai que levalas con xeito. Consellos deste tipo, como quen dice, non te metas ti tamén nese mundo, que non hai moito ainda que mo dicía algunha xente, que che pode pasar como teu pai. Eu contestaba que meu pai tiña 25 anos e eu teño 80, bueno, fago 81 agora o día 15, estou casi de cumple. Entonces, con toda aquela
sistema que había de formar a realidad, que se decía, no, é claro, é que entraron, sublevaron os militares. Mentira, son tópicos, non? Si se levantaran todos os militares, non había guerra. Esa é unha das cousas que eu quero reafirmar sempre. Non, claro, é que se levantaron os militares. Non, levantáronse a mitad dos militares. E axudados no exterior por Hitler e por Mussolini. E no interior pola Iglesia Católica, Apostólica e Romana, que destrozou a sociedade despois durante a ditadura, e naturalmente os grandes capitalistas, os grandes terratenientes e os grandes extraperlistas como Marx o aquel home de Baleares, e Cifuentes, aquel dos tabacos Álvaro. En Vigo tamén Rafael José Portané Suárez, que ten nome de rúa aí, non? Este home era conserveiro, foi despois alcalde de Vigo. Este pagou tamén un mes a mensualidade dos soldados, da tropa. O sea que a esa xente que se levantou tuvo moitas axudas. Pero a cuestión é, por que se matou desa maneira? Eu preciso, porque son casi cego, preciso que alguén me bote unha man. Gústame que sean a xente que me está escoitando, que participe comigo. Algún rapaz, algún mozo quer acercarse aquí e ler isto que teño aquí na man? Muy ben, lea modiño de algo. Consignas del general Emilio Mola para el levantamiento de 1936. Se tendrá en cuenta que la acción ha de ser extremadamente violenta para reducir al enemigo que es fuerte y bien organizado. Fixarvos ben xa por onde empeza outro tópico. Os que se levantaban tratan os leales de enemigos. Estas consignas, según nos reflicte Paul Preston, este historiador inglés que tanto traballou a historia de España no seu último libro El Holocausto Español, a primeira parte é moi recomendable porque o outro, bueno, pois é moito sabido, pero esa primeira parte eu nunca ia leera desta forma en que el ya pon con toda a claridade daquela España daquel momento. O sea, de aí ven despois outra, los nacionales. Non hai moito, ainda leía un artículo onde poñía, cando entraron os nacionales, é dicir, eles autoproclamáronse nacionales e os outros basura, rojos. Quero facer reflexión sobre esas cousas. Sí, por favor. Desde luego, serán encarcelados todos os directivos de los partidos políticos, sociedades y sindicatos no afectos al movimiento, aplicándoles aplicándoles, sí. castigos ejemplares a dichos individuos para estrangular los movimientos de rebeldía o huelgas. O sea, hai que detener a todos os directivos de partidos políticos, sociedades e sindicatos e aplicarle tal. Por qué? Por que a esos? Por que non os de outra cousa calquera? Porque eran os líderes, eran os que tiñan capacidade para cambiar a sociedade corrupta de tantos anos de gobernos totalitarios borbónicos. España era unha auténtica ruína. Entonces, esta xente era a que tiña capacidade de cambio. En calquer momento, nunha asociación de veciños, nunha sociedade calquera, nunha agrupación, sempre ten que haber un grupo que este dirixindo o tema. Normalmente, ese grupo é o que os demais dicen, coño, este, porque consideran que son as persoas máis capaces, ou máis valientes, ou que teñen uns valores que os outros os recoñecen. Bueno, pois estes hai que ir a por eles. Sí. Para lamentar, jamás. Esta guerra tiene que terminar con los enemigos de España. Hay que sembrar el terror. Tenemos que crear una impresión de dominación, eliminando sin escrúpulo ni vacilación a todos los que no piensen como nosotros. Fixarvos vos en isto, que é auténtica tremendo. Isto é apoloxía do xenocidio. Según Nacións Unidas, o equipo NIZCOR, que é o grupo co que eu máis referencia teño de dereitos humanos, é moi difícil definir o que é ou non é xenocidio. O que sí é certo é que son crímenes contra a humanidade. E os crímenes contra a humanidade non prescriben a través das leyes internacionales emanadas despois do proceso de Nuremberg.
que no ano 46, en outubro, na reunión de outubro, na reunión de diciembre, xa catalogan o Estado español como fascista, por dúas razóns. Unha, polo sistema que está aplicando, e outra pola implantación de axuda de Alemania e Italia. Entonces, en este caso, se tendrá, tenemos que exterminar sin escrúpulo ni vacilación. É que a frase xa encerra todo o peor do mundo, a todos los que no piensen como nosotros. E claro, entonces uns quedaron como os nacionales e os outros que non pensan, pois como rojos. E quen son os rojos? Pois os rojos empezas a traballarlo, todos que non pensaban como eles. Ademais, o cura del Cabre tiña o cifrado, sendo eu monaguillo, nos domingos na misa, cando dicía que a iglesia estaba en peligro, había que defendela e tal. Entonces os enemigos eran comunistas, socialistas, anarquistas, radicalistas, protestantes, xudeos, testemunhas de Jehová, ateos, e máis este outro, librepensadores. Pero dicía que estos últimos son os máis peligrosos, porque é imposible dialogar con ellos. Cando pasan os anos e ti te miras e dices, coño, eu son un librepensador. Que barbaridade. Ou sea, a xuicio desa xente, eu era un monstro. E como eu, moita xente. E aí está a diferencia. Sí. Cualquiera que sea abierta o secretamente defensor del Frente Popular debe ser fusilado. Vale, aí termina. Cualquiera que sea del Frente Popular, conocido ou escondido, tiene que ser fusilado. Bueno, meu pai tiña esas tres categorías. Estaba dentro dos parámetros do general Mola para ser fusilado. Era socialista, socialistas o de antes de Suresnes, porque en Suresnes o socialismo cambiaronlle a CIA americana, parece outra historia, pero deixo vos colgado isto, por se algún día se vos ocurre ler La CIA en España de Alfredo Grimaldos, para saber como se fixa a transición. Entonces, despois, nos anos 85, foi cando renunciaron aos principios fundamentales, por iso que meu pai era daqueles de antes. Era socialista, era secretario dunha sociedade, era do Frente Popular, porque Frente Popular eran todos os de esquerdas. Moitas gracias. Ben, despois de todo isto, pois xa conocedes, porque a vosa profe xa vos puxo corriente. Pero despois despois de acabar coa República, coa gran ilusión dos españoles, que tanta basura se botou sobre ela, e resulta que a Constitución da República escribiu un catedrático da Universidade de Santiago católico, profundamente católico, pero separaba a Iglesia de España. O Estado non era confesional. E, claro, a Iglesia aí non estuvo de acordo porque estaba acostumbrado de forma secular a sentarse nas bancadas do Parlamento. Entonces, non podía despois ter un centro de formación. O ensino era obligatorio, laico, estatal e de balde. Claro, hubo homes que sin ser directores ou de presidentes de ningunha sociedade tal foron asesinados. O caso de García Lorca. García Lorca, un home que se volcou coa súa grupo de teatro La Barraca a levar cultura por todos os povos que nunca tal viran, non? Por iso que eu fun un ano a visitar a casa de García Lorca. Fun a casa onde naceu, o Fuente Vaqueros, ali non se pode entrar, hai unha placa, e fun despois a Valderrubio, que Valderrubio leva o nombre desde que se empezou a cultivar o tabaco rubio por ali, pero o nome era Asquerosa. Parece ser que el por eso nunca nombrou nada ao seu pueblo. Aquela casa que hai un home ali ao lado, un veciño, que xa enseña, a Xunta de Andalucía, pois, con un desprecio total, con tantos anos de goberno socialista, aquel paisano é un home devoto de aquilo, non? E ti estás naquel cuarto, planta baixa, naquel cuarto, con aquela cama de ferro,
eu non son nada espiritualista, pero notas como, non digo a presencia del, no? Pero a esencia daquel home bo e xeneroso, e que, por pensar diferente, pois foi tamén asesinado. Fun tamén dúas veces á tumba de Antonio Machado. A última vez foi, mira, o día 19 do mes pasado, estuve ali en Collure, por segunda vez. O sea, eu fago eu casi como se fora unha peregrinación. Eu nunca fun a Santiago de Compostela de peregrinación, pero eses dous sitios, o meu espírito, a miña voluntad, a miña forma de facer, non vou a pasar o rato nin a mirar o pueblo. Vou a rendirlle homenaxe coa miña presencia, a miña modesta homenaxe a aquelas persoas. E de paso, facer a ruta terrible que fixeron aquela xente que cando terminaba a guerra, cando estaba xa rematando todo, en marzo do 39, fuxía camiño de Francia por Portbou. Portbou, se algún día vades por ali, miraredes que é unha montaña de la leche. Recorrer todo aquel camiño, xente maior, xente a pé, xente e coa aviación zumbándolle por arriba e matando xente, aquelo é algo que non se che esquece máis na vida. Simplemente, se conoces, se sabes que pasaron por ali, ademais en inverno e con neve, como pudo resistir aquela xente. Aquí en Vigo eu tiña unha señora amiga, morreu hai ano e medio, un curmán de outra amiga que era unha muller da asociación, morreu con 91, 92 anos, Maruja Torrado Calleja, que esta muller fixo ese tránsito, acompañada da nai. O pai estaba, mataron en Madrid, entonces eles venían a Madrid, marcharon a Barcelona, ali tiñan familia, e dali, bueno, pois foron na fuxida. E non bombardeo, pois ela perdeu a nai, ou a nai perdeu na ela non supo máis a nai. E ao entrar na fronteira francesa, a policía senegalesa, que era a que estaba nas fronteiras, poñenlle un carimbo. Entonces ela dice que iso que o leva clavado toda a vida, que foi a cousa que máis lle doeu. Esta muller despois estuveron, como todas, en diferentes campos de concentración, agrupados, e despois, cando tiña 16 anos, dixeron que, bueno, tiña que buscar vida a nai, é que saiu de miña nai. Entón, localizaron un tío, irmán do pai, militar golpista, en Alcalá de Henares, e chimparon ali. A muller fuxiu dali e viuse para Vigo, non sei como ela chegou a Vigo, a xunta a familia, e aquí viviu todo o resto da súa vida e tal. Entón, xa digo, todos eses pasaxes da historia de España, outro sitio onde estuve, recorrí os Pirineus por España e por Francia. E outro sitio que en Benasque, mirar tamén a como subiron aquela montaña para pasar despois a Bañeres de Luchón, aquilo tuvo que ser terrible. O sea que o tema da guerra de España, que se trata a veces con unha, non sei, con unha normalidade,